Despois do parón vivido o pasado ano coa pandemia que obrigou á suspensión da proba, a nova normalidade e a recuperación en certa maneira da actividade deportiva posibilitará a celebración este sábado 1 de maio en Boiro do Campeonato Galego de Duatlón. A competición, que está organizada polo Club Natación Boiro en colaboración coa Federación Galega de Triatlón, reunirá máis de 100 atletas dende xuvenís a seniors en categoría masculina e feminina. E agradecer ao Concello, á Federación de Triatlón a confianza para ter aquí un campeonato nestes momentos. Ya de por sí la situación es difícil y lo que es por la pandemia y ya organizar una prueba deportiva con todas las complicaciones que supone, pues más todavía. Esta creo que es una prueba muy, muy interesante, muy atractiva, va a congregar a muchos deportistas, incluso gente como Antonio Serrat, gente que puede optar a una plaza olímpica, Aida García, subcampeona en el Mundial de Pontevedra, Iago Lorenzo, un atleta en el centro de alto rendimiento y local, perteneciente al Club Triatlón. Dende o Concello destacaron o feito de poder acoller este tipo de probas. Boiro baixa de nivel a partir deste venres ás 0 horas e con máis motivo aínda, pois queremos que os nosos hosteleros podan traballar sempre dentro das medidas de seguridade, por suposto, e das limitacións que teñen, pero bueno, o van a poder facer un pouquiño máis ampliamente e queremos que isto reporte pois economía para o noso concello. A organización pide tamén comprensión aos veciños polas molestias que o desenvolvemento da proba poida ocasionar, xa que será necesario o peche temporal de varias rúas do centro urbano entre as 4 e as 8 da tarde.